Boas, resulta que foi o Dépor a visitar ao Papa polo 120 aniversario do club. E David Mella apareciu con este pelamen. Espectacular! Dios, parecía o monajillo rebelde do Vaticano. O Papa vendo entrar a expedición do Dépor, Máximo Benassi todo elegante, o padre de Geray todo serio, e ve aparecer a Mella con ese pelo. Este es jugador del Dépor o la mascota del club. O Papa intentando dar unha imaxe solemne, non? E aparece un deteo co pelo teñido de fosforito, como se fose a festa do Día das Peñas. Oye, e ese con el pelo fosforito es influencer del Dépor. No, santidad, este non é influencer, este soja de extremo. Pero atención, que o mellor da visita ao Vaticano foi o primeiro milagro de León XIV para o Deportivo. Xusto despois da visita, ¡zas!, quitáronlle a sanción a Jeremai e pode xogar. Xa me imagino o Papa dicindo: levántate e anda a lograr un ascenso con el Deportivo. Casualidade non é. Agora mesmo hai xente na Coruña puñendo velas dicindo: se ascendemos a primeira, prometo non criticar a Hidalgo lo que queda de temporada. Aínda que para min o milagro de verdad é que vise aparecer a David Mella con ese pelamen e non pedise auga bendita inmediatamente. Forza Dépor, a polo ascenso, e que grande eres, David Mella, de mi vida. O puto Dépor, hermano.